Boas tardes a todos. Vamos a empezar, sin máis, ben que estamos executando as pequenas obras interiores para habilitar este local, a efecto de que dende aquí se faga a xornada de seguimento da xornada electoral do próximo domingo, como é habitual, e lamentamos algunha molestia. Ben, tamén como é habitual, este último Consello, antes de que o Goberno entre en funcións, adoptamos unha serie de criterios e unha serie de acordos que lles paso a continuación e que, como tamén se ven sendo habitual, unha parte do Consello dedicamos á xestión da pandemia, que sigue a ser a prioridade do Goberno e que seguirá sendo a prioridade do Goberno en funcións e tamén a prioridade do Goberno que saia das urnas unha vez feita a sesión de investidura. Neste sentido, analizamos hoxe a situación xeral da pandemia na comunidade autónoma e, dunha forma especial, lóxicamente, no brote da Mariña lucense. A situación actual en Galicia, cos datos de onte pola noite, eran un total de 256 casos activos, tiñamos en Galicia, cunha disminución, neste caso, o neto sería un aumento de 11 casos no total da comunidade autónoma. Habería tres casos que disminúen na Coruña, un que se incrementa en Santiago, 24 que se incrementan en Lugo, un que baixa en Ourense, en Pontevedra seguimos como estamos, en Vigo baixamos 10. Por tanto, é unha situación estable. O número de persoas en UCI, como ven sendo habitual desde fai case un mes, cero, e o número de novos falecidos, como tamén fai case un mes, sigue sendo cero. E o número de hospitalizados son 7, un na Coruña, 5 na Mariña e outro en Lugo, no hospital de Lugo. Esta é a situación que lles podemos trasladar. Nos últimos 3 días, este dato é interesante, nos últimos 3 días, 0 novos casos en 303 concellos galegos. Dos 313, nos últimos 10 días, 0 casos en 303. En canto aos positivos na Mariña, se atopan concentrados, vou a dar datos de onte, as PCRs que aínda están sin avaliar, as poderemos conocer ao longo de hoxe. Os datos xa con PCR pechada, remitidos aos servizos centrais do Servicio Galego de Saúde, os datos positivos se concentran en 5 dos 14 concellos da Mariña, sendo xa cada vez con máis claridade polas PCR dictaminadas nos últimos días, se concentra claramente o brote no concello de Burela. Burela ten aproximadamente o 80% de todos os casos positivos da Mariña lucense. A vista da evolución, seguindo os criterios establecidos no plan de brotes da Xunta de Galicia, o pasado domingo, pasado 5 de xullo, decidimos poñer en marcha medidas restrictivas na comarca. Con anterioridade, recordarán vostedes que cando abrimos todo o ocio nocturno, xa discotecas, pubs, etc., xa tomamos en xuño a decisión de non facer nin abrir locales de ocio nocturno, tampouco discotecas e tampouco verbenas na Mariña. Por tanto, xa advertíamos que non era o lugar axeitado como o resto da comunidade autónoma. Pois ben, o 1 de xullo suspendimos isto xa eu acabo de referir, o relativo a ocio nocturno e verbenas. Digo que o 5 de xullo tomamos a decisión de medidas restrictivas na comarca e esta decisión está ratificada pola autoridade xudicial e tamén están, de acordo co propio criterio, se está avaliando cada 5 días cal é a situación na Mariña e seguiremos facendo así nas próximas semanas. Establecemos 5 días por 2 motivos, porque ao rematar esos 5 días quedarían rematados o período de 15 días dende ao presunto orixen do brote e poderíamos analizar, pois, con unha certa perspectiva de 14-15 días dende o inicio do brote a situación. É porque se estableceu, lóxicamente, unha medida moi restrictiva, dado que o dereito fundamental á mobilidade está restringido. Propoñemos que non se salga dos 14 concellos que conforman a Mariña, salvo por razóns xustificadas como razóns laborais ou razóns sanitarias. Pois ben, hoxe
Analizamos a evolución dos datos e xa podemos tirar algunhas conclusións provisionais, en todo caso, pero que creo que por transparencia informativa teño que ofrecerllas. Pola mañá reunirase outra vez o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, xa cos resultados completos do día de hoxe das PCRs, e tomará unha decisión definitiva que probablemente, se hai cambios, se publicaría no Diario Oficial de Galicia o mesmo día, mañá venres. A nosa proposta pasa por, en primeiro lugar, manter, por un criterio de prudencia e para os 14 concellos do Distrito Sanitario, a obrigatoriedade de máscara, as medidas de restricción de aforo, o 50%, nos bares e centros de ocio, o límite de 10 personas para grupos non convivintes, o límite de 60 para actividades en espacios pechados e o límite de 150 ao aire libre. E esta é unha proposta que analizará o Comité Clínico e volveremos outra vez a revisar estas propostas dentro de 5 días a partir de mañá. En canto á restricción de mobilidade, todo parece indicar que o lóxico é manter a restricción de mobilidade no concello ou concellos nos que se teña concentrado ao longo deste período e moi especialmente ao longo dos últimos 3 días. Os resultados, de momento, están sendo claros. Para que se fagan unha idea, ao longo dos últimos 3 días, 3 de cada 4 novos positivos se produciron nun só concello, concretamente en Burela. Por tanto, a nosa intención é manter a limitación de mobilidade só nese concello ou en algún máis, veremos as PCRs de hoxe, e analizaremos a mañá, cun doble obxectivo. Por unha banda, limitar o mínimo tempo imprescindible unha restricción de un dereito fundamental que é a mobilidade, e, en segundo lugar, limitar o máximo posible a expansión de virus, minimizando o risco hacia municipios limítrofes. Unha vez constatado que hai, con datos de onte, 9 concellos nos que non se detectaron ningún caso nos últimos 10 días, parece razonable deixar sin efecto a restricción de mobilidade a maior parte dos concellos da Mariña. Seguimos traballando pola contención do virus, seguimos mantendo medidas restrictivas para evitar a súa expansión. Eu quixera aquí agradecer, en primeiro lugar, a comprensión e o esforzo dos habitantes da Mariña Lucense. A responsabilidade individual é fundamental para seguir contendo o brote, os que debemos acostumbrarnos, lamentablemente, nas próximas semanas, meses e semestres. Téñense producido, según datos do Ministerio de Sanidade, 118 brotes en España. Están activos 67 brotes actualmente. En todas as comunidades autónomas, salvo en 2, hai brotes neste momento. Ata que haxe unha vacina ou un tratamento eficaz, o coronavirus sigue e seguirá aí. Permítame que lea, hay que aprender a convivir con el COVID, ganar la calle, disfrutar del día a día después del confinamiento, pero los rebrotes demuestran que el COVID sigue presente y que no hay que bajar la guardia. Esta cita é do presidente do Goberno, que eu suscribo plenamente. Por a nosa banda, seguiremos actuando, vamos a seguir tomando medidas, se produzan onde se produzan, haxa os brotes que haxa e teña lugar no momento que teña lugar. Este é un compromiso durante a pandemia e vamos a manter ese compromiso de forma indiscutible e invariable. Non sabemos se vai haber algún brote novo, non sabemos se o pode haber dentro de unhas semanas ou dentro de uns días. O que podo asegurar é que a situación de Galicia é unha situación moi estable. Supoño que a inmensa maioría das comunidades autónomas a querrían para sí, porque neste momento en toda a área sanitaria da Coruña solamente hai 22 casos positivos en domicilio. En toda a área de Ferrol, 2 positivos en domicilio. En Santiago, toda a área de Santiago Barbanza, 14. Na área de Ourense, 1 positivo en toda a provincia. Na área de Pontevedra, 3 positivos.
en toda a provincia. Na área de Vigo, 24 positivos, onde se deron a alta 10 positivos porque finalizaban a cuarentena, e na área de Lugo, con datos provisionais de onte, insisto, quedan as PCRs por analizar, 190. En total, 256 son os que hai neste momento en toda a comunidade autónoma. E levamos xa casi un mes sin falecidos, sin ningunha persona en UCI, que me parece que é un indicador determinante para saber un pouco concretar o alcance contido dun brote onde a idade media, con datos de onte, estaba en 35 anos e a idade máis repetida dentro do brote eran 20 anos. Son persoas pois asintomáticas, boa parte deles con patoloxías leves, a outra parte é que ningún, de momento, ten dificultades desde o punto de vista de agravamento da enfermedade. Refírome aos 5 pacientes que están ingresados na Mariña Lucense. Outros titulares sobre o Consello da Xunta, permítame que concrete dous que se refiren a programas de financiamento. Poñemos outra vez 14 millóns de euros que van a mobilizar un total de 60 para facilitar liquidez aos autónomos, as microempresas e as PEMES galegas. E, por último, tamén teremos un proxecto de decreto de concepto social que remitimos ao Consello Consultivo para facilitar que se presten servicios públicos a través de entidades sociais, agilizando e flexibilizando a súa posta a disposición aos cidadáns, basicamente en materia de discapacidade. Se trata de buscar unha bolsa de entidades de iniciativa social que poñan as súas prazas a disposición e cada vez que teñamos persoas evaluadas e avaliadas como un grado de discapacidade, esa bolsa poda utilizarse en favor das iniciativas sociais, como xa ocurre en algunha outra comunidade autónoma e como ven sendo pois un acordo xa coas entidades que levaban moito tempo reclamando este procedimento expedito e rápido para non ter que esperar en canto aos ingresos. Unha serie de convenios, acordos que, se lles parece, citamos dunha forma rápida. Acordo co Concello de Cambre para o mantenimento da contorna do río Mero, cun investimento por parte da Consellería responsable das augas de 160.000 euros. Acordo co Concello de Cabanas para completar o saneamento da ría de Pontedeume cun investimento autonómico de 2,8 millóns de euros. Acordo co Concello de Ríos para a identificación, recuperación e promoción da riqueza forestal das provincias de Lugo e Ourense a través do Centro de Desenvolvemento Agroforestal situado nese municipio. Estamos falando de un convenio de 135.000 euros e se trata de traballar na identificación, soutos e masas de frondosas autóctonas e a loita contra as pragas destos árbores. En materia cultural, acordo co Concello de Xinzo para a rehabilitación e conservación da Casa Reitoral de Santa Mariña de Xinzo de Limia. Facémolo entre a Diócese, a Diputación de Ourense e a Xunta de Galicia. Se trata dun edificio incluído no Catálogo de Patrimonio Cultural de Galicia e será destinado a distintos usos en beneficio dos propios habitantes do Concello de Xinzo. E acordo tamén co Concello de Noia para reformar por €500.000 a Praza de Abastos. Reforma integral da Praza de Abastos de Noia, o que supón financiar con cargo a Xunta de Galicia o 50% dos traballos, outro 50% o fará o propio Concello de Noia. Vamos a rehabilitar o inmoble mantendo a súa morfoloxía e dotando da imaxe moderna que sexa necesario. 35 proxectos para a modernización de portos pesqueiros na comunidade autónoma por €2,1 millón. A mellora de eficiencia enerxética para 14 proxectos, seguridade e condicións de traballo dos pescadores para 6 portos e mellora da calidade dos produtos desembarcados para 15 proxectos que abranguen as confrarías de Coruña, de Pontevedra e de Lugo. En total, como digo, 35 proxectos para mellorar os portos e as lonxas da baixura, é dicir, dos portos titularidade da comunidade autónoma. En materia deportiva, aprobamos o proxecto de decreto polo que se regula o deporte de alto nivel, de alto rendemento e de rendemento deportivo de base. Vai a ser remitido de forma inmediata ao Consello Consultivo. Dentro dun mes teremos ese informe, o dictamen, e este novo texto actualiza un decreto do ano 2004 que ten como novidades a cualificación dos deportistas galegos de alto nivel,
así como os técnicos adestradores e os xuíces árbitros poderán obter o recoñecemento de alto nivel e, ademais, este proxecto crea a oficina de atención ao deportista que permitirá asesoralos durante todas as súas etapas da carreira. Asunto en materia digital. Invitamos a 28 concellos galegos que posúen 32 conxuntos históricos a sumarse a unha consulta aberta a operadores de telecomunicacións para despregar fibra nestas zonas protegidas. Como saben, temos xa unha experiencia piloto e, en base a esa experiencia piloto, vamos a estendela a 28 concellos. Experiencia piloto que concreta a sistemática o procedemento para estender fibra en cascos históricos, feita por Antega, o operador público Retegal e a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Esta experiencia piloto, que se chama Catálogo de Solucións Técnicas, se está implementando neste momento nun casco patrimonio da UNESCO, que é o Casco de Santiago, o que se licitou, se presentou unha operadora de fibra e está implementando fibra para satisfacer así unha demanda de todo o comercio do casco histórico de Santiago tamén e, por suposto, de toda a restauración. Pois ben, con este catálogo de solucións técnicas ampliámolo a 28 concellos que no seu ámbito territorial teñen 32 conxuntos históricos. Axudas en materia de igualdade. Convocamos outras axudas para a realización de programas de carácter social dirixidos á promoción da igualdade entre mulleres e homes e tamén a prevención da loita contra a violencia de xénero. Se poden presentar todas as entidades do terceiro sector de acción social que fagan os programas da convocatoria e vamos a dedicar uns 75.000 euros máximo por entidade beneficiaria. Subvencionaremos liñas de programas como acollemento e atención ao asesoramento para mulleres en situacións de vulnerabilidade, tamén mellora a empregabilidade para este colectivo, actividades de cuidado e atención aos seus fillos menores de 12 anos, persoas con discapacidade dependentes ou maiores que convivan nese domicilio, e tamén apoio e tratamento integral a grupos de mulleres vítimas de violencia de xénero, así como tratamento de saúde integral a estas víctimas. En materia de augas, teremos un proxecto potente, 9,5 millóns de euros. Vamos a facer innovación. Facemos un acordo e un convenio co Ministerio de Ciencia e Innovación para a xestión avanzada de recursos hídricos galegos, chamado Innovaaugas 4.0, e o proxecto ten como obxectivo mellorar a innovación da xestión de recursos hídricos e medio ambiente, aumentar a resiliencia ao cambio climático e a incorporación do modelo de economía circular á xestión do ciclo integral da auga. Con el procúrase avanzar nunha xestión integrada das augas para optimizar os recursos hídricos en Galicia e o modelo de xestión de auga pois supón implicacións a nivel ambiental, económico e social, especialmente tendo en conta os efectos esperados do cambio climático. Isto se trata de unha compra pública innovadora. Vamos a consultar o mercado nacional, o mercado internacional, que tratamentos, que procedimentos poden considerarse innovadores para ter máis éxito no tratamento da auga. E con isto vamos a investir 7 millóns de euros que os vamos a destinar a plantexar solucións innovadoras para a xestión de recursos hídricos nas bacías dos ríos Verdugo, Oitabén e o resto dos ríos que desembocan nas rías de Vigo e Baiona. E depois vamos a dedicar 2,5 millóns restantes para despregue das experiencias desenvolvidas na primeira fase, a que acabo de dicir, no resto dos sistemas de explotación da conca de marcación hidrográfica Galicia Costa, que é a que é responsabilidade directa da comunidade autónoma. Páxina educativa. Luz verde da asinatura de 2 convenios, unha coa Fundación Centro Oncolóxico Regional de Galicia e outra coa Fundación Laboral da Construcción. Se trata de que estes 2 centros colaboren na impartación de cursos de formación profesional das familias profesionais da sanidade, no caso da Fundación Centro Oncolóxico, e da madeira moble e cortiza, no caso da Fundación Laboral da Construcción. Neste último, na Fundación Laboral da Construcción, se trata de impartir esas clases de madeira moble cortiza nas instalacións do Politécnico de Lugo e tamén nas da Fundación Laboral. Por certo, o Politécnico de Lugo licitamos a ampliación por 1,3 millóns de euros deste colexio de formación profesional na capital lucense e toda a ampliación
o edificio se fará en madeira. Por tanto, non solamente nos interesa dar clase de madeira e cortiza el moble, senón tamén que ese centro profesional teña unha ala de madeira que será o primeiro colexio en Galicia que teña unha construcción de madeira na súa totalidade. Do mesmo xeito que o Centro de Saúde de Porriño será o primer centro de saúde en Galicia que completamente será de madeira xunto co de Laracha. Por tanto, estamos cumplindo os compromisos co sector da madeira para meter madeira estructural nos propios centros e finalizar a construción do edificio en madeira, de acordo cos compromisos co clúster da madeira e a Axencia Forestal de Galicia. E, por último, na Fundación Centro Oncolóxico Regional, vamos a dar clase no Colexio Ánxel Casal Monte Alto na Coruña para realizar todo tipo de estudos da familia da formación profesional relativa á sanidade. Seguimos en educación, cambiamos a FP pola universidade, destinamos 180.000 euros para a captación de talento de 14 investigadores a través do programa Juan de la Sierra. 5 son contratos de formación, 4 para a Universidade de Santiago e 1 para de Vigo, e outros 9 son contratos de incorporación, 1 para Coruña, 4 para Santiago e 4 para Vigo. Este investimento se materializa mediante un convenio coas 3 universidades e o que facemos é que os becarios que teñen beca Juan de la Cierva, o resto da beca que deberían de pagar as universidades, as financia íntegramente a comunidade autónoma para que as universidades non teñan que asumir a carga de unha parte da beca que lle corresponde a estos novos investigadores, a estos 14 investigadores que son titulares dunha beca Juan de la Cierva. Sin saír da universidade, aprobamos a baixada dos prezos públicos medios das primeiras matrículas de másters non habilitantes que afectan o 7% do total dos universitarios de Galicia. Como saben, levamos 10 anos consecutivos conxelando as taxas de grao universitario e agora o que facemos non é só conxelar, senón baixar as taxas de másters non habilitantes un 55%. O aforro por alumno son 1.150 euros por curso, situándonos tamén en másters non habilitantes dentro da primeira, segunda comunidade autónoma máis accesible de España. Por tanto, pechamos o noso compromiso coa equidade universitaria, sendo a primeira ou segunda comunidade coas taxas de grau universitario máis baratas de España, 10 anos de conxelación, e agora que nos faltaba os másters non habilitantes, os baixamos o 55%, aforramos por alumno 1.150 euros por curso e nos convertimos tamén en másters non habilitantes na comunidade autónoma cos prezos máis accesibles de España xunto con Canarias. Creo que é unha boa noticia para toda a comunidade universitaria. Temos que indemnizar as universidades con 2,5 millóns de euros, que son os que deixan de recadar por esta baixada do 55% das taxas para másters non habilitantes e nos convertimos xa, sin duda, non só nos másters habilitantes e nos graos, senón tamén nos non habilitantes na comunidade xunto con Canarias máis accesible de España. Canarias acaba de facelo, nos levamos 10 anos coa conxelación das taxas para grados universitarios. Tema interesante, Comisión Interdepartamental da Ribeira Sacra. Poñemos todos ao redor dunha mesa para saber que vamos a facer coa Ribeira Sacra, non só coa candidatura a Patrimonio da Humanidade, que somos moi optimistas no senso de conseguirla no ano 21, senón para desenvolver o compromiso de 34 millóns de euros de investimento entre o ano 2020 e o ano 2023. Este decreto que aprobamos hoxe é unha comisión presidida polo titular da Consellería de Cultura e vai a meter os 25 concellos de Lugo e Ourense nesta comisión, a totalidade dos concellos que abrangue a superficie BIC, e tamén vamos a sumarlle o Concello de Bóveda, Manzaneda e Chandrexa de Queixa, porque son concellos que teñen organizacións relevantes na salvaguarda dos valores da paisaxe cultural das terras de Asma, Caldelas, Tribes e Lemos. Ademais, invitamos o Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra
a denominación do viño Ribeira Sacra, Asociación Ribeira Sacra Rural, os bispados de Ourense e Lugo, e tamén a Confederación Hidrográfica Miño-Sil. En definitiva, isto é unha ferramenta para cumprir o compromiso coa Ribeira Sacra, para concretar o alcance contido e a prioridade dos 34 millóns de euros que estamos investindo entre o ano 20 e o ano 23, foi sometido a alegacións, se aceptaron as alegacións, hoxe aprobamos esta comisión interdepartamental. Levamos nos últimos anos investidos na Ribeira Sacra 6 millóns de euros, tanto na mellora do camiño de inverno como na rehabilitación do Pazo Bispal de Diamondi para convertirlo nun albergue no concello de Escairón. E temos unha serie de proxectos, algúns deles licitados, outros pendentes de licitación, como son melloras no Colexio Escolapios en Monforte, a Igrexa de Santo Esteban de Ribas de Miño, a Igrexa de Santo Esteban de Atán, a de San Xiao de Lobios, a Igrexa Reitoral de Pombeiro e os mosteiros de Santo Esteban de Ribas de Sil e de Santa María de Xunqueira de Espadañedo. Estas obras xa teñen proxecto constructivo, como digo, algunhas están en licitación e outras saldrán a licitación nos próximos meses. Tema sanitario. Facemos tamén unha autorización por compra con carácter de emerxente de algo máis de 100.000 euros para material para a área sanitaria de Vigo, material radiolóxico, sanitario, cuadalímetros, vasos, carros, portabotellas, elementos de monitorización de pacientes, en fin, seguimos preparando o outono ante o COVID. Páxina económica, 3 ou 4 temas importantes. Hoxe analizamos os datos do programa IGAPE Responde, donde máis de 5.000 autónomos e empresas están tendo contacto neste programa, que ofrecemos formación, información e adestramento de todo o mapa de incentivos, axudas que a Xunta de Galicia puxo a disposición de todo o tecido productivo, especialmente autónomos, microempresas e PEMES, de todas as axudas do COVID. Dotamos este programa con 3,65 millóns de euros e se trata de informar, de asesorar, incluso individualmente, e de formar a todas aquelas persoas, aqueles autónomos, aquelas pequenas e medianas empresas ou microempresas que o soliciten. Prevemos ofrecer 600 servicios personalizados deste programa e, como saben, o IGAPE Responde se marca, como digo, dentro do plan de reactivación. Realmente este é un mapa de axudas, poñemos a disposición unha única ventana para que todas as persoas que teñan necesidades de coñecer o alcance contido de toda a variedade de axudas ou incentivos da Xunta de Galicia fronte ao COVID desde o punto de vista económico teñan unha única ventana interlocutor de toda a administración pública. A día de hoxe a Consellería de Emprego ten 20 programas fronte ao COVID que cuantifican 300 millóns de euros e que son liñas de financiamento para autónomos, microempresas e PEMES. Precisamente son os programas dos que llevou a falar a continuación, porque vamos a aprobar outros 2 programas. Por tanto, temos 300 millóns por un lado e outros 100 millóns de euros en axudas directas. Outros son créditos. Estos son axudas directas para a digitalización, para o impulso de iniciativas empresariais no rural, para a transformación de locais, todas as pequenas obras de reforma dos comercios, bares, etc., para apoios a traballadores do ERTE, recordarán que eran 8 millóns, e para axudas directas a autónomos para que poden facer frontes aos gastos o día a día, recordarán que eran 16 millóns. Por tanto, temos 2 paraguas. Un paraguas de 300 millóns de euros, vía crédito, sin intereses e con 1 ou 2 anos de carencia, e 100 millóns de euros de axudas directas, tamén para autónomos, PEMES e microempresas, dos temas que acabo de referir. Neste momento nos teñen permitido atender 7.200 solicitudes e desembolsar 102 millóns de euros. Este é o minuto resultado neste momento en relación cos programas do IGAPE e da Consellería de Economía fronte ao COVID. Segundo asunto, seguimos captando talento. Antes recollíamos 14 investigadores do programa Juan de la Cierva e agora traemos 11 investigadores que estaban traballando, a maioría deles fora de Galicia, e que veñen a Galicia a seguir investigando.
Estos 11 investigadores van a ir con contratos a 8 empresas e a 3 organismos de investigación e centros tecnolóxicos. Dos 11 investigadores, 7 veñen de Madrid, Barcelona, de Francia ou de Brasil. Por tanto, de 11 investigadores, 7 os recuperamos que estaban fora de Galicia e volven a Galicia para proseguir as súas investigacións. E o resto, pois son personas investigadores que estaban xa traballando en Galicia. Son contratos potentes, un mínimo de 40.000 euros. Conveniamos coas empresas e os centros de investigación onde van ser destinados ao financiamento da nómina por parte da comunidade autónoma. Dos 11, hai 8 contratos indefinidos e, por tanto, penso que son cuestións con vocación de permanencia. Recordarán que o pasado xoves activábamos distintos programas de financiamento para totalizar estos 400 millóns de euros que acabo de referir. Agora volvemos a inyectar 14 millóns de euros máis, que mobilizarán 60 millóns de euros e que volven outra vez a liquidez de autónomos, microempresas e PEMES de Galicia. Son 2 programas. Programa de microcréditos, que facilita a liquidez a autónomos e microempresas. Son microcréditos porque ascenden entre 3.000 e 20.000 euros a cada negocio, con xuros bonificados ao 100% pola Xunta de Galicia, con 5 anos para devolvelos e un ano de carencia. A tramitación é moi sinxela, porque os importes son contidos, entre 3.000 e 20.000 euros. A iniciativa está dotada con 6,1 millón de euros e se mobilizarán 50 millóns de euros. Esta medida completa a liña de préstamos avalados que lle refería antes, entre 3.000 e 200.000 euros, que totalizan 300 millóns. E o segundo é un novo instrumento financeiro innovador, específico, que vai destinado a préstamos a sectores que non teñen cabida no ICO, ou por lo menos que non están cómodos no ICO. Refírome ao sector cultural e ao sector artístico, con especial atención ao ámbito das orquestas. Estas empresas tamén terán créditos e dedicamos 8 millóns de euros e van a ser préstamos directos de entre 3.000 euros e 200.000 euros ás PEMES de sectores especialmente afectados pola actual situación económica. Os créditos se van a dar directamente pola Xunta de Galicia. Non van a pasar nin por sociedades de garantía recíproca nin por entidades financeiras. Por tanto, son créditos directos, sin xuros, sin intervención de entidades financeiras, e chegarán ata o 75% do total das necesidades de liquidez que teña as empresas relacionadas coa cultura, cos sectores artísticos e especialmente de forma directa as orquestas que están nunha situación límite como consecuencia dos propios protocolos do COVID e como consecuencia da cautela que temos que seguir mantendo nos seguintes semestres. E, adicionalmente, adoptamos a decisión de, por primeira vez, facer un préstamo para Vendima, de tal xeito que cubriríamos o custe de vendimar todo o viño de esta vendima por un importe de ata 60 millóns de euros en préstamos. De tal xeito que este préstamo Vendima permita a todas as adegas galegas afrontar a compra da totalidade da uva da vendima deste ano en condicións normais de mercado. Como saben, hai unha tensión enorme no sector vitivinícola en España. Hai unha proposta do Ministerio de Agricultura que propón aos viticultores non vendimar parte da uva, deixala nas cepas ou nas parras, como consecuencia de que hai moito viño desta vendima, desta anterior, sin poder sair das adegas, como consecuencia do peche do canal Oreca, do canal dos restaurantes e dos hoteles. Por tanto, temos que tomar unha decisión, e a nosa decisión, despois de falar co sector vitivinícola, é clara. Nós vamos a dar préstamos para que as adegas podan mercar todo o viño, toda a uva que se produza en todas as parras e en todas as cepas de Galicia. Isto ten un total de préstamos de 60 millóns de euros que serán financiados entre as entidades financeiras, a Consellería de Medio Rural e a Consellería de Economía. É unha decisión excepcional, porque estamos nun momento excepcionalísimo. E pensamos
que deixar o viño para que se pudra nas cepas non o vamos a facer. E como non o vamos a facer, pois temos que darlle garantía ás adegas de que van a ter préstamos suficientes para poder pagar a uva a todos os viticultores e poder vendimar todo, porque estamos convencidos de que o viño galego vai a ter un comportamento mellor que outros viños de outras denominacións de orixe. E, por último, o decreto de concerto social que mandamos ao Consello Consultivo. Este é un novo instrumento destinado a facilitar que se presten servicios públicos a través das entidades sociais, que, como saben, son entidades sin ánimo de lucro que se dedican á discapacidade en Galicia. Bueno, o caso práctico é se a Administración Autonómica indica, por exemplo, que necesita 20 prazas nun concello, Concello de Cambre, por poñer un, e este procedimento se presentan ás entidades e ás empresas que están en condicións de ofrecer este servicio público, os técnicos da Administración farían a avaliación ao respecto e avalían cal é a mellor oferta e as prazas se contratan nese centro. Mediante o concerto social se crea unha bolsa de entidades que están en condicións de ofrecer prazas. Por tanto, se esa praza nesa entidade social é unha praza que lle cobran a persona discapacitada un diñeiro, no caso de que nesa bolsa que se presenta as novas prazas con financiamento público, esa residencia obtén unha praza, automáticamente a persona terá dereito a quedarse nesa residencia que convirte esa plaza de forma automática en plaza concertada. O obxectivo é que non teñan que desarraigarse as persoas con discapacidade e acudir a outro centro que non coñecen nin os seus cuidadores, nin os seus compañeiros, senón que se pode quedar no mesmo centro no que viña prestando servizos, neste caso pagándoos el, a partir de agora cunha plaza concertada. Isto que se chama concerto social, vamos a dedicar o de xeito prioritario á discapacidade e iremos vendo se se estende a atención a menores ou a inclusión social. As ventaxas son claras: prioridade na contratación para as entidades de iniciativa social, flexibilidade na creación de plazas públicas ata onde o noso presuposto o permita e axilidade a hora de ofrecer servicios a persoas que o necesitan con urxencia. Por tanto, intentamos poñer fin a ese desarraigo que se produce como consecuencia que unha persona que leva varios anos nun centro salen prazas públicas, salen noutros centros e automáticamente ten que abandonar o centro se quere esa plaza pública. O que lle propoñemos ás entidades sociais é que se presenten todas a esas plazas e os que obteñan praza se convirten nunha plaza concertada, de xeito que un residente ou varios de ese centro de discapacidade poda quedarse no mesmo centro agora con plaza concertada e sin necesidade de ter que sair a outros lugares. Bueno, isto levamos bastantes meses traballando. Eso nos lo pediron na última xuntanza que fixemos con todas as entidades de carácter social que fixemos en Santiago. Fai uns meses se chegou a un acordo e agora pois, o que facemos é propoñelo. Son 19 entidades que fixeron achegas ao texto durante a tramitación, modificamos o texto do decreto e agora lle corresponde velar pola súa legalidade do Consello Consultivo e por iso lle remitimos de forma inmediata. Mais nada, ata aquí o Consello da Xunta de Galicia. Moitísimas grazas. Hola, presidente. Hoy en una reunión en el Congreso de la Junta Electoral Central se va a hablar sobre las elecciones en Galicia, sobre el tema de la Mariña. ¿Usted cree que están en peligro, podrán llegar a estar en peligro de aquí al domingo? ¿Se plantea suspenderlas a lo mejor en alguna zona en concreto? Mire, yo le puedo asegurar que las elecciones en Galicia, con los datos que tenemos ahora, quedan todavía 3 días para que se pueda votar, se van a desenvolver con normalidad, con tranquilidad, porque todas las medidas necesarias que hemos tenido que adoptar las hemos adoptado. Y las mismas autoridades sanitarias que han hecho frente al brote grande, al brote del confinamiento y de los meses sin salir de casa, son las mismas que nos siguen asesorando ahora para poder celebrar las elecciones con normalidad.
Son esas autoridades sanitarias los que nos han dicho que las elecciones se hagan cuanto antes a partir del confinamiento, porque si las dejamos para septiembre, octubre, estaríamos en una situación de muchísimo mayor riesgo que en este momento. Entiendo los informes epidemiológicos, porque si en Galicia van a entrar 1 millón de personas en estos meses, comprenderá que hay muchísimo más riesgo cuando entre ese millón que cuando entren los primeros de ese millón que están entrando en esta quincena. Por tanto, hemos tomado todas las medidas necesarias, los protocolos están avalados por las autoridades sanitarias, la Junta Electoral acaba de ratificar la plena confianza en los criterios de las autoridades sanitarias y vamos a ir a las elecciones con la tranquilidad del deber cumplido, con la tranquilidad de seguir las recomendaciones de las autoridades sanitarias y con la imperiosa necesidad de hacer elecciones, porque yo, a partir de septiembre, no puedo seguir siendo presidente de la comunidad autónoma, dado que extingo mi mandato de 4 años. Por tanto, yo les propongo seguir trabajando con normalidad y con tranquilidad. Fíjese, nadie discute en Galicia que los bares tienen que seguir abiertos, los restaurantes tienen que seguir abiertos, incluso en la mayoría de la comunidad autónoma hay ocio nocturno. Por tanto, si los bares, los restaurantes, los centros comerciales, las tiendas están abiertas, lo lógico es que se pueda abrir un colegio electoral. En Galicia acabamos de celebrar las pruebas selectivas durante los últimos 3 días, antes de ayer y hoy. Se han examinado más de 300.000 personas. Han estado durante 3 días en las mismas aulas. Es gente joven. Y, sin embargo, los jóvenes han acreditado 2 cosas. La primera, que es gente responsable y que cumple las normas sanitarias. Y la segunda, que si pueden estar 300.000 jóvenes durante 3 días en las mismas aulas, es evidente que los gallegos podemos ir 15 minutos a votar el próximo domingo. Por tanto, en este momento lo que le puedo decir es que estamos ante una situación de normalidad, de tranquilidad, eso sí, pendientes de un brote que en este momento tiene tan solo 5 ingresados en un hospital y cuya edad media, a resultas de las PCRs de ayer, que puede variarla, pero hasta ayer eran 35 años de media y la edad más frecuente del brote, 20 años. Por tanto, mi respuesta es que estamos en una situación normal. Mire, hemos testado 3 veces todas las residencias en Galicia. Tenemos 25.000 personas en residencias en la comunidad autónoma y hasta el momento de la rueda de prensa llevamos 0 positivos en las residencias de tercera edad. 0 de 25.000. En cuanto a la persona que usted se refiere, efectivamente ha permanecido 1 hora y media en la residencia. Y cuando tuvimos el resultado de la PCR, automáticamente, lógicamente, abandonó la residencia, le fueron enviadas a su casa. También a los compañeros de trabajo con los que había estado durante esa hora y media y también a algún residente con el que pudo haber tenido algún contacto, pues está aislado en su habitación. Por tanto, nos ha pasado también en la selectividad que había una persona que era contacto de otra positiva, hicimos una PCR, ha salido negativo esa persona, lamentablemente le hemos fastidiado la selectividad porque tiene que presentarse en septiembre. Pero esta es la situación en la que estamos viviendo, ¿no? Por consiguiente, esta persona era una persona asintomática, se le hizo una PCR antes de entrar en la residencia, al cabo de 1 hora y media ya teníamos el test, se confirma que da positivo y automáticamente sale de la residencia. Las personas que había tenido contacto con ellas también se aíslan y alguna persona que estaba en esa residencia y que pudo haber contactado con ella, pues está aislada en el cuarto. En este momento, en todas las residencias de La Mariña, digo en este momento, las más de 1.056 personas en las residencias de La Mariña, todas ellas de momento son negativas. Mire, tenemos provincias enteras con un infectado, la provincia de Ourense. Es imposible
le aseguro, garantizar que en el mes de septiembre o octubre estemos mejor que ahora. Y de acuerdo con las probabilidades epidemiológicas, en el mes de septiembre y octubre lo lógico es estar bastante peor que ahora. Hagamos, pues, un poco de caso a las autoridades sanitarias y, sobre todo, respetemos la salud de la gente y respetemos su derecho constitucional. No le metamos miedo a la gente simplemente por ir a votar y, sin embargo, les dejemos ir a bares, restaurantes, lugares de ocio, incluso verbenas. Eso sí, con mascarilla. Acabamos de tener, insisto, la selectividad en Galicia. Todavía queda el examen de hoy. Hasta ahora mismo la selectividad está discurriendo con normalidad. Personas de 17, 16, 18 años, 300.000, que están teniendo un comportamiento ejemplar y llevan 3 días en el aula. Creo yo que es un buen indicador para acreditar la salud general de la población gallega. Por cierto, uno de los lugares donde se está haciendo la selectividad es en la Mariña Lucense. En uno de los ayuntamientos de la Mariña Lucense hay 15.000 alumnos que llevan 3 días en aulas haciendo la selectividad. Ninguna autoridad de la Mariña Lucense nos ha dicho que lo mejor es no celebrar la selectividad. Por tanto, tengamos un poco de coherencia y un poco de respeto por las autoridades sanitarias. Sí, eu teño que trasladarlle 2 cuestións. Quen conforma e que criterios emprega o Comité Científico que autorizou a ir votar as persoas en cuarentena mentre non se lles deixa sair da casa para outras actividades? E que razóns o levaron a defender o venres e o sábado da semana pasada que tiña a situación controlada cando un informe do Sergas do sábado afirma que a situación estaba descontrolada? Sobre a primeira cuestión, é ben sinxelo. A Comisión de Expertos que leva asesorando tomando co Servicio Galego de Saúde todas as decisións en materia sanitaria. Non hai ninguna novedade. Non facemos comisións ad hoc, senón que son as comisións dos urgenciólogos, dos especialistas en medicina preventiva de todos os hospitais, dos UCIstas, en definitiva, de todos aqueles que plantexaron e que siguen plantexando o asesoramento ao Servicio Galego de Saúde. En relación co voto dos positivos, mire, nós podemos recomendar que as persoas positivas, e, por tanto, que teñen risco de contaxiar, pois o lóxico é que non vayan a votar. É unha recomendación sanitaria. É certo que a lei electoral hai un vacío legal ao respecto, pero pensamos, dado que as autoridades sanitarias así non lo dicen, que as enfermedades infectocontaxiosas non deben de expoñerse a poder contaxiar a outras persoas. O resto de persoas con PCRs negativas en cuarentena na súa casa, pois sí poden ir a votar, por suposto, coa mascarilla, como ven sendo habitual en todos os casos e moito máis neste tipo de consideracións. Por tanto, nós llevamos a seguir facendo caso aos profesionais sanitarios, que son os que nos salvaron a vida durante o núcleo duro, durante o ataque masivo do virus. Eu creo moito máis entre os que nos salvan a vida que entre algúns partidos políticos que se presentan ás eleccións e probablemente non teñan como obxectivo salvar vidas, senón outros obxectivos que non teñen nada que ver coas vidas. E en relación co brote, eu volvo a reiterar, nós vamos a seguir sempre as decisións de epidemioloxía e de saúde pública da comunidade autónoma. Todas, absolutamente todas. Do mesmo xeito que foi discutible pechar 14 concellos, cando o brote se refería a menos concellos, é unha decisión por criterio de prudencia. Mañá o Comité Clínico volverá a analizar, xa con PCRs dos últimos días, dos últimos 5, si siguen pechados os 14, si desconfina algúns deles, será o Comité Clínico quen mande, dispoña, e nós seremos os que obedecemos a esos criterios sanitarios. Sí, sí.
Eu creo que mellor, se lles parece, para non crear falsas expectativas, esperar as PCR de mañá, porque non vai a ser que haya algún concello que hoxe teña 0 e mañá teña 1 ou teña 2. Digo por prudencia, pero hai concellos, os 9, que nos últimos 3 días teñen 0. É o que eu podo dicir. Se facemos un compromiso de que a información é de onte e que non sei a información que vai haber mañá, non teño inconvinte en decirlos. Os concellos que onte, nos últimos 3 días, eran 0, pois está Alfoz, Barreiros, Cervo, Mondoñedo, Ourol, Trabada, O Valadouro, Vicedo, estos eran 0. Nos últimos 3 días. Lourenzá, 1. Xove, 1. Bueno, isto é o que hai, insisto, PCRs avaliadas con data de onte a media tarde. Quedan PCRs que estaban avaliadas no último turno, máis as PCRs que se fan a hoxe. Pero o que está claro é que 80%, con datos de onte, 80% do brote, personas positivas, se concentran nun único concello. E iso é unha boa noticia desde o punto de vista de saúde pública, porque estamos acertando nos contactos, e cando se fai a PCR os contactos estreitos, é cando nos están aparecendo os positivos. Iso é moi bo, sin dúbida, e é o mellor dos datos. E, ademais, xa estamos tendo moitísima máis facilidade para facer PCRs aos contactos estreitos, porque probablemente xa todos se dan conta de que non podemos negar un contacto estreito con outra persona cando está en xogo a saúde pública de todos. Eso creo que é o dato máis importante. Si concretamos o brote, pois poderemos actuar con máis flexibilidade en concellos que están neste momento confinados sin nin siquiera ter un solo contaxiado nos últimos 3 días. Pero claro, si cada vez que hai un contaxiado ou 2 ou 3 nun concello vamos a pechar, entonces comprenderán vostedes que estaríamos nunha situación bastante excepcional nos próximos 2 anos. En fin, esta é a situación que temos, pero eu pido, por favor, que estes datos son os datos de onte, pendiente de evaluar as últimas PCR do último turno, máis as PCR do día de hoxe, por suposto, que non as coñecemos. Moi ben, pois, como ven sendo habitual, moitísimas gracias por estes 4 anos de roldas de prensa con goberno traballando. A partir do próximo xoves estamos en funcións, e a partir do domingo supoño que xa saberemos quen pode gobernar Galicia os próximos 4 anos. Eu agradezo moito a todos vostedes as súas citas e as súas comparecencias semanais. Para min é unha honra e nos vemos o próximo xoves. Moitísimas grazas.